non caíamos na burrada é como un xiste que vou decir, non? Daquele famoso xiste que cando éramos rapaces había moitos dos que ti, como hai un momento non me aches, que decían que hai xente que xa mistura, non? Castelán-galego, galego-castelán, e se fai unha champorrada. Entonces, ou fala unha cousa ou se podes falar outra. E había un dito que cando eu era rapaz que se día moito: non leches joubas al gato que non es noso. Entendes? Non leches joubas al gato que non es noso. Ese é un dito que a mí un rapaz un día me dixeron. Eu, bueno, porque seguramente que foi, que isto foi certo, porque había xente que quería falar en castelán e non era nin castelán nin era galego. Entonces, un día unha nai a un rapaz lle dixo que non lle botara xoubas ao gato que non era deles. Non leches joubas al gato que non es noso. Entonces, eso é o que temos que evitar. Eso é o que temos que evitar, non? De entrar xa nun champorreo que ni é unha cousa ni é outra, non?